Hai dúas persoas. Bello sátiro hipotenso, ao infarto eres propenso. Nesta proba do esforzo, concéntrate en pedalear. Deixa de mirarllo cuo enfermeiro, se ven é innegable que está para fodelo. Cabata na cintura e con esas dúas pernas estaste a poñer Pinocho. Bello zorro, bello sátiro hipotenso, ao infarto eres propenso e non paras de mirar. Bello zorro, está subindo a tensión. Bello zorro, vaiche dar un reventón. Hola, hola. Bueno, a ver, supoño que estou aquí en calidade de youtuber deses e así, supoño que será así a miña faceta así máis pública, así de persoa. Vos son así un ser humano, unha persoa que existe hoxe en día físicamente, teño así ente física, e pouco máis, en plan, son así de Boiro, son de Gallaecia, e eso está, no? En plan, non sei, que dices a túa presentación, en plan, buah, non sei que, tal, como nunha entrevista de traballo, en plan, ai, tal, eu non sei que, non sei canto, fago tantas cousas, son moi bo nisto, en plan, así, son proactivo destes. Non, non fai falta, porque realmente creo que parte do encanto que teñen as túas creacións e as cousas que compartes é precisamente, pois iso, entre o humor e certa indiferencia ao que poda pensar a outra persoa, creo que iso tamén é adictivo. E de feito, preguntouche tamén isto porque no primeirísimo vídeo que tes na canle de YouTube, unha das cousas que compartes, o primeiro, o número un, é que, bueno, pois que quería ser youtuber e que, ala, esta é a miña canle de YouTube. Pero realmente, aparte de que querías, obviamente, que querías estar aí, cal foi a túa motivación para empezar unha canle de YouTube? E cal foi, digamos, o ímpetu que lle puxeches para chegar aí? A ver, o ímpetu que lle puxen foi economizar esforzo, porque sempre observei así na miña corta existencia, curta, dependendo de termos así no que valores, que a xente pois que lle interesaba así a miña valoración sobre certos temas, sobre certos temas de actualidade ou de certas cousas así. Claro, o que me enfrontaba sempre era que tiña que, o sea, obviamente explicar cousas requiere un esforzo, un coñecemento, en plan saber, en plan manexar un discurso e tal. E claro, tiña que ser ese esforzo preparar ese discurso sobre ese tema concreto para cada persoa individualmente. Entón, dixo, buf, isto é moito traballo, e, e claro, sobre todo o peor é cando a xente, en plan, non sabes cando estás falando con alguén e de repente, en plan, empezas a explicar algo e vai a mirar como en plan, como pos lados, en plan, como que xa non lle interesa. Sí. Pois eso jódeme moito, é así. Entonces, en plan, pues eso, fixen vídeos de YouTube para economizar o meu esforzo e dicir, ai, que che pensa isto, tal, non sei que, non sei canto. Mira, pues fixen un vídeo de YouTube moi explicativo, moi bonito, moi lúdico, moi entretido, así que podes ir mirarlo, é así. Esa é máis ou menos a miña motivación para facer o YouTube, é así. Pero aparte de YouTube tamén te dedicas a facer outras cousas, verdade? Porque ti non só comunicas na canle de YouTube e nas redes sociais, senón que tamén te dedicas á comunicación. Sí, a ver, estudei Publi e así, bueno, o sea, non fago Publi e así per se, pero bueno, obviamente moita xente que estudou Publi. Claro, que pareceme un pouco, bueno, claro, porque ti tamén estudastes Publi, claro, Sí. e pareceme un pouco en plan reductivista, en plan o de
o de chamarlle en plan a carreira Publi, porque ao final, ou seja, o temario que temos en Publi é case o mesmo que podemos ter que ten a xente de comunicación visual ou de xornalismo, pero claro, en plan de Publi pensa que só é Publi, no? En plan, damos en plan cousas así moito máis xerais que son únicamente Publi, non? E claro, tamén me dedico en plan a comunicación e tamén son, tamén remo é así, en plan, así, e tamén, así, eso, en plan, remar é así tamén. Claro, pero aparte tamén fixaches un máster. Aparte de decir, fixen a carreira de Publi. Sí, fixen un máster, de estudos de xénero, sí, fixen un máster de estudos de xénero. Encántame como dis, sí, é verdad, fixen un máster. Sí, bueno, a ver, non sei se que profecer. Pero realmente consideras que foi productivo o máster que fixeches en educación e Sí, igualdade de xénero, non? sí, a ver, foi educativo, sí, en plan, a ver, productivo, a ver, pois, bueno, máis ou menos, ou seja, educativo sí que foi para min, polo menos. Que de todo o que fixaches no máster, aínda que sexa así un pouco pillado polos pelos, porque imagínome que darías moito contido, que foi con aquilo que te quedaches que supuxo, digamos, un cambio para ti ou con algo que consideres que foi, dentro do que cabe, productivo de todo o contido? A ver, ou seja, claro, é que o máster, o que fixen, ou sea, agora hai moitos máster sobre a materia, sí, pero o que fixen eu era moi enfocado en plan como a teoría e investigación, porque claro, eu fixen en Santiago é un centro de estudos, en plan, de mulleres e tal, de feminismo e todo iso. Entón estaba como moi orientado en plan a teoría, aos estudos e tal, entonces sí que temos moi boa, o sea, teño moi boa base en plan de coñecemento de teoría feminista, de historia en plan das mulleres e todo iso e tal. Eu penso que eso foi o que máis, ainda que, bueno, sempre, como sempre pasa todas as materias e todo, en plan, en lingua, en historia, en calquera cousa ou así, sempre das moito do principio e despois ao final é todo así como un pouco a correr, así, en plan, entón, como contemporáneo, bueno, sei non porque vivo no mundo contemporáneo e me intereso polos estudos, pero no máster así non temos moito así. Porque tamén, cando fixen o máster, ainda non estaba moito en plan o rollo este da cousa das TERFs, así, sabes como as TERF? Dos traballos finais? Ou das... No, en plan, trans excluding radical feminist, en plan, xente que as mulleres que non consideran en plan as mulleres trans mulleres e así. Entón, eu penso que a que nos daba en plan teoría feminista era unha señora alemana que ten casi 70 anos, eu penso que era un pouco desas. Pero bueno, a ver, cada quen ten así os seus defectos, e así, a señora sabía moito, así, pero o que máis me gustou foi iso, en plan, polo que fixen o máster, basicamente, era saber sobre os estudos feministas e sobre a historia do feminismo, vamos. Que de feito o último vídeo da túa canle creo que trata tamén este tema, o tema das TERF e do extremismo dentro do extremismo. Digamos, as feministas máis radicais, non? Como denominades, que incluso tes un Sí, vídeo... bueno, eles denomínanse feministas radicales, e o que, bueno, a ver, obviamente, o que é radical ou non pode ser discutible. Bueno, o sea, esa dominación ven dos 70 ou así, pero bueno, iso. Que era no penúltimo, sí, porque... Bueno, claro, sí, agora hai moita movida con iso, agora se está un pouco apaciguando e así se está un pouco en plan cando na irrelevancia, pero bueno, sí que hubo así moita movida sobre iso, así. O sea que eso podías designarse un pouco como... Non, bueno, tampouco ten que ver, porque dentro do feminismo, pero o punto de vista da xente das feminacies, digamos, dentro dos estudios do feminismo, serían, digamos, as TERF? Ou non ten, ou consideras que realmente non ten No, moito que ver? no, penso que non ten moito que ver. O sea, en plan, o das feminazis era un pouco como por un termo que se creou como para desvalidar, quitarlle validez eso, a xente que defende o feminismo, sí, porque claro, por levar fem diante é como en plan fem, feminino, mulleres, en plan, hai cosas así de extremista, cosa non sei que, en plan, non é igualdade, claro, obviamente o feminismo é igualdade, en plan, se xera un pouco de confusión, pois é porque leva fem, entón hai moitos señores que pensan que por defender algo que leve fem diante, que lle vai encoller a pirola, sí, entón son cousas que pasan, pero bueno, sí, o do feminazis era en plan, é un termo para intentar desacreditar, en plan, esas son elegantes, en plan, son unha parida. Bueno, de feito, creo que xa non se usa. Bueno, sí que se usará, pero non o vexo tan frecuentemente utilizado como aí un par de anos, é así. Sí, de feito, ahora que falas de pirolas, venme tamén a mente, isto non o malinterpretes, vale, de xeito serio, os pirolos, que é unha designación, unha nomenclatura que ti lle fixeches a certo tipo de persoas. Que son os pirolos para ti? A ver, claro, por ser pirola non significa que tienes que ter pirola, first of all,
tampouco que hai moita xente moi pirola, sin pirola ninguna, pero bueno, Ajá. iso. Pois, bueno, que fai referencia como a un tipo de xente, xeralmente homes, pero non teñen por que ser homes, ou así, que, pois iso, que teñen así como unha visión en plan do mundo ou dos ideais humanos un pouco así arcaica baixo a miña perspectiva, entón é como unha nomenclatura para saber identificalos e saber en plan decir, isto tal, non sei que, isto é isto, porque claro, moitas veces en plan vemos xente ou así que non sabemos en plan como abordar o seu argumentario ou as cousas en plan que intentan defender, que poden ser contrarias ao meu pensamento, por exemplo. Entón, pareceme así útil saber identificar o enemigo, en plan, o interlocutor así argumentativo, así caótico, para poder, en plan, para poder traballar o discurso en contraposición do que eles están intentando formar, non? Existen, claro, porque mira, un dos temas que puxemos en Twitter para ver quen quería que faláramos dun tema ou do outro na encuesta que fixemos, enquisa, perdón, pois era o tema da Televisión de Galicia. Bueno, da televisión e da radio, dos medios públicos Calla, galego. decías mucho. E agora falamos de pirolos, esa nomenclatura a persoas, digamos, que consideras inimigos ou que defenden certas cousas, pero sin, digamos, un respaldo eh, baseado no estudo ou baseado en poder xustificar o que están defendendo, non? Existen Ya. moitos pirolos dentro dos medios comunicativos en Galicia? A ver, no, en Galicia non, en todos os lados, ou seja, en plan, dominan así o mundo, obviamente, claro, en plan, todos os señoros que son xefes de calquera cousa, normalmente son, a ver, non teñen por que selo, pero xeralmente pues son así xente en plan que, bueno, están aí un pouco aí, porque claro, teñen así como unha legitimidade bueno, unha por ser homes e outras por ser señores maiores ou así, que, bueno, que é difícil de quitarlle, ainda que a xente pues, xa non dixo da nosa xeración, en plan, porque claro, nos agora somos unha xeración, hai xente moito máis nova, hai xente máis bella que nós, que, en plan, que é a contraposición desa xente, ou así, pero claro, exigen ainda ostentando o poder, pois, de moitas variantes así da sociedade e tal. Pero, bueno, a ver, o que hai. A ver, obviamente na televisión de Galicia sí que os hai, pero como en todos os lados, ou seja, en plan, tampouco non... O sea, é un mal común, desde o teu punto de vista, Sí, entonces. sí. Que lle faría falta, entonces, os medios públicos galegos para mellorar? Bueno, a ver, non sei, bueno, non son así experto en televisión ou así, basicamente, porque tampouco nin a miro, pero, bueno, creo que ese é un dos primeiros problemas, ou así, en plan que, claro, eu non vexo televisión, nin é, o sea, a media de idade do espectador de televisión é de 57 anos. Obviamente, hai moitas canales de televisión que se teñen bastante bagaxe, casi histórico, sobre difundirse en outras plataformas, ou así, en plan, que non sexa só televisión, en plan, con servicios de streaming e cousas dices, que a televisión de Galicia, pois, bueno, vai un pouco así ao seu tempo, ao seu tempo, pero creo que ao seu tempo que se vai pasando como en plan, a ver, aquí hai que dar as cousas á xente onde mira, en plan, vale, que está moi ben a televisión para os señores maiores, pero claro, os señores maiores van morrendo. Ou seja, a xente xa non mira tanto televisión, ou así, a televisión faz en todos os lados, hoxe en día, non é só a televisión en sí. Así que eu penso que ese sería un dos factores ou así. E bueno, supoño que ten preguntas ou así para buscar movida en plan, con estas cosas que vienen en plan da censura e así tal. A ver, eso... No, pregúntache porque eran dos temas que falamos, ti e eu falamos dos medios de A ver, eso... comunicación, fixeches A ver, publicidade, e ti eres xa, unha xa. persoa que dá a súa opinión, creo que tes un criterio dende o punto de vista comunicativo de que cousas poderíamos facer mellor dentro da comunicación Xa. pública para chegar. Non fai falta que que nos metamos con ninguén, nin que tampouco quero dicir, as persoas que traballan aí non deixan de ser profesionais, e tamén están dentro duns Xa. estándares, como dis ti, dentro duns persoas pirolos ou como sexa, que tamén os condicionan. Pero hai cousas que si son mellorables, non? E por eso che preguntaba simplemente. Claro, a ver, bueno, porque obviamente si traballas en Antena 3, pues xa sabes o que te tes, sí, o sea, bueno, de Antena 3, mi madriña, o que tens que dicir aí, puf, mi máis non está pajado, Pero, claro, a ver,
o que choca en plan de televisión de pois eso, que sempre falan en plan, ai, non sei que, a comunicación. Claro, de feito, o sea, o Defende a Galega existe, o sea, existe por algo, non é en plan como, ai, a ver que esos son así uns catro, o sea, existe desde hai moitos anos xa, ou seja, que non é en plan unha cousa de 2 días, ni nada. Claro, a ver, obviamente, supoño que sí que terá en plan parte de realidade, ou así, que tamén che dixo, ou seja, porque vais protestar ou así non vai a desaparecer. Non, non, Ou claro. seja, ou aprendes a xogar cas cartas que tes ou jódeste, ou seja, como en plan, moi ben, está moi ben protestar ou así, pero ao final do día a realidade é a realidade, e tens que aprender a xogar nos termos que che dan, e xa está, ou seja, tampouco non... Correcto. Eso tamén é aplicable á publicidade? O que O estamos sea, falando na agora? publicidade é a regla principal, supoño, ou seja, obviamente, bueno, tens que contentar en plan a un público ou intentar acceder a un ou outro, dependendo da intencionalidade das campañas, pero claro, ao final, pois a publicidade paga alguén, paga o cliente, paga o produto ou servizo ou así que se quere anunciar. E obviamente tes que, obviamente, buscar o tipo de comunicación ou o que sexa máis eficiente para os resultados que queres sacar desa campaña, pero tamén tens que aprender a educar a esa xente a quen o queres vender ou así, porque ao mellor a súa idea pode ser unha putísima merda. Pero claro, como son señores que non tienen nin puta idea de comunicación nin de hostia, din, isto é así, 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 ajustame así. Pero claro, ti como profesional tamén tens que aprender a educalos no que ti crees que é máis fructífero para o que queren chegar ou así. Claro, obviamente, no mundo sempre hai reglas ou así. Claro, por eso, por estas cousas que me estás comentando, Mario, é a razón pola que fixeches tamén a análise dos anuncios do Gadis. Quero dicir, consideras que fai falta tamén unha parte un pouco máis educativa da realidade de Galicia, do que é, do que non é, do que podería chegar a ser, do xeito do que venden, ou por que te centraches realmente en analizar esos anuncios? A ver, o sea, creo porque a primeira vez que o fixen, en plan, mencionárame, en plan, ainda estaba pensando así que a canle, mencionárame algunha vez en Twitter ou así, e digo, creo que o Alexo Maio debería mirar a cousa esta, tal ou así. Eu non quería miralo porque xa estaba ata os collóis dos anuncios de Gadis, como a tanta xente, e dixo, non quero miralo. E un día comendo, apareceu, teña posta na gallega e apareceu o anuncio. E dixen eu como en plan, madre mía, isto non pode ser, isto non pode ser, isto non pode existir, isto é demasiado, isto, por favor, que me maten unha vez. E despois de comer ou así, despois pola tarde, fun a gravar a reacción, e así, pero mima, estaba así moi malhumorado, e así. Pero a verdade é que son bastante así, en plan, bastante templario, e así, non me exalto así por moitas cousas, é que son libre, entón son así moi Vale, bueno, moi entendo. equilibrado. Entonces, no, sí, é verdade, en plan, é moi difícil, en plan, incluso se me enfado ou así, en plan, dijo, a ver, pero por que estás enfadado? Tal, bueno, tal, isto non sei que, isto está fora do teu control, isto non podes facer nada, tal, non sei que, son fácil en plan de autocontentarme a mí outra vez, non? Pero si foi a primeira vez en plan que empecé a mirar a cousa esa, era como en plan, madre mía, isto non pode ser. E claro, parece que a xente que lle gustou ese. Obviamente, a xente gustalle a movida, a xente gustalle a movida, a xente gustalle non é merda, ou seja, é a miña opinión, a miña sincera Claro. opinión sobre Claro, pero é unha sobre... opinión dende o respeto no sentido de que, bueno, é a túa opinión, é a túa canle, o contido que ti creas, e tampouco, creo, dende o meu punto de vista, creo que lle estes faltando respeto a ninguén. Simplemente estás dando un punto de vista teu dunha cousa que está a ollo do público, non? Outra cousa Claro, que está... é un punto de vista que he visto a resposta que é compartido por moita xente, ou así. Ou seja, en plan, como igual que a campaña de Gadis sigue tendo en plan éxito, é así, obviamente, cada anuncio de Gadis, obviamente non teñen millóns e millóns como tiñan antes de producións, pero siguen tendo en plan a súa, obviamente, o formato xa está en plan como moi repetido e tal, non sei que, non sei canto, pero se sigue tendo resultados, máis ou menos sigue tendo resultados, vamos. Claro, eu tamén cuestionome se non se estará volvendo un pouco como o anuncio da lotería ou de Freixenet, pero versión Galicia, non? Que estamos como... Hai un pouco a expectativa de que a ver que inventan este ano os anuncios do Gadis para facer a súa publicidade. E outra cousa que tamén está a ollo da xente, e que tamén saliu na lista, foron os calcetíns con raias negras. Entonces, por favor, Mario, ti que eres unha persona con tantos recursos lingüísticos e comunicativos, explícanos, que ten de atractivo eso para ti? Que ten de atractivo Para os calcetíns con raias negras? A ver, eu creo que teño así como unha lixeira así como resposta ou así, aínda que vai ser é un pouco difícil
de abarcar así concretamente en poucas palabras, pero bueno, vou intentar así. Os calcetins ou así, eu xa o acuñei hai bastante tempo, xa, porque acórdome que en 2000, cando vivía en Alemania, o sea, tiña así moitos amigos maricas, así. E tiñamos un amigo marica en concreto, así que, bueno, non nos burlábamos del, pero sí que era así moi falado, e así que, bueno, que tiña así preferencia por unhas prácticas sexuais un pouco non moi comuns, así. Entón, en plan, é, é moita cantidade, é moito volume. E xente como a él, xente que parecía como él, o sea, bueno, o sea, que é meu amigo, que non lle moito de así, pero en plan, moita xente como él levaba eses calcetins, en plan, os calcetins altos, blancos, en plan, e claro, non só como él, porque non sei se, bueno, no porno é así, sempre hai moita movida, como Ah, vale. é como en plan, eu chamo os calcetins de putillo. Eu se vixo un tipo que leva os calcetins estes, primeiro, deduzo que é marica, e outro deduzo que é mi madriña. Este vai así moito feste, así. Pero bueno, creo que é un pouco porque é así como se di? Ongoing theme en, É unha bueno, en plan, asociación que ti fas, non? Digamos, de no, conceptos. na cultura marica é como en plan un recurso así, o sea, non sei por qué, pero hai moita xente que lle gusta moito en plan o fetiche da roupa deportiva. Sí, eu non o comparto, verdad? Debe ser porque levo facendo deporte toda a vida, é como en plan a cousa máis básica para min, pero a min a verdade que a roupa deportiva non me pon nada, é como en plan, vale, roupa deportiva, ok. En plan, os calcetines eses míticos son os míticos en plan de facer deporte, supoño, non? E hai moita xente que lle mola eso, pero bueno, a min personalmente parece ok. Bueno, ahora co movemento trap tamén se levan moito fora do deporte. Lévanse incluso con, bueno, no verán Xa, con sí, míticos en chanclas plan e moi altos e tal, sí, sí, como, sí, pero bueno, eso. esas novas modas. E falando de deporte, ti tamén practicas remo. Canto tempo levas practicando remo, Mario? Pois deixei un ano ou dous, pero desde o 2008. A temporada 2008 foi a primeira que remei, así que sobre 10, 11 anos por aí, sí. Sigues aínda practicando remo? Sí. Claro, é que de feito agora estou confinado e así é por cos que pode facer, é como en Ya. plan ir a adestrar e pouco máis. O sea, e de feito nos os anos podemos ir por ser deportistas federados, pero a xente da canteira, os rapazes da canteira non poden estar adestrando, en plan solo os equipos absolutos e tal. Pero bueno, a ver, nada, é entretido, está ben. Animas a xente entonces a que practique remo cando Claro, poda sí. comezar, porque ahora mismo está a cousa complicada. Claro, a ver, é que eu creo que, claro, eu sempre, en plan, penso a xente así que nunca fixo deporte, o sea, nunca se moveu así na vida, ou así, porque, claro, aparte de ser remo, xa non é en plan como ir ao xinasio, así, que vas en plan para poñerte tocho, en plan, para serte atractivo, para ajustar a outra xente, ou que sexa tal. O club de remo é un club, o sea, é un club social, ou así, en plan, dentro das pirámides, en plan das necesidades, esta mítica, en plan, comer, dormir, non sei que, claro, está dentro das necesidades básicas do ser humano, non pertencer así a cousas, a un club, en plan, a un club de serio, a un club en plan lúdico e tal, para mí tamén cumple así unha necesidade en plan social, ou así, o club de remo, estar ali un pouco ca xente, así falar un pouco, os contras, así, a estar un pouco, entretido. Estupendo. Pois, máis cousas que che quería preguntar, por exemplo, tamén era o tema do movemento queer. Que nos explicaras un pouquiño de que vai e por que ti lle fas tantas referencias, compartes cousas sobre el nas túas redes. A ver, bueno, das cousas queer é así, bueno, porque, a ver, eu son marica e así, bueno, supoño que sí que son marica ou así, Supós, claro, é bueno, algo que me é algo que me toca así de diferente, primeiras ou directo. así, pero claro, eu dentro do todo o espectro en plan queer ou LGBT ou que sexa ou así, pois bueno, a ver, son así como a miña apariencia é innegable así dun home normativo, en plan, son un home mido 90, son así grande, fuerte, en plan, son xoven, en plan, entón, en plan, como eso tamén é un grado en plan de privilexio tamén, e non é o mismo ter 20 anos que ter 57, que xa é así medio vello, é así, entón, Bueno, claro, dentro do jodido que é ser en plan, ser así en plan un bicho, un queer, un chungo é así, pois estou no mellor, así, entón intento, en plan, non con paixón, pero como apoiar a xente que non o tenta tan fácil como a min existir, vamos. E creo que hai moita xente dentro do espectro queer e así que eso, que ten bastante jodido para vivir, sobre todo hoxe en día, pois a xente trans. É iso. un termo que usaches agora foi o de marica. Ti consideras que, porque isto é unha cousa que sempre me chamou a atención, que hai persoas homosexuais ou maricas, como dis ti, que defenden que esa palabra só a poden usar eles. Que unha persoa que se designa heterosexual non pode decir que outra persoa é marica.
Ti consideras que é certo ou consideras que depende da situación, do contexto, quen cho diga? Ou pensas que é un termo que todo o mundo pode usar? A ver, depende en plan, a ver, de moitas cousas, en plan de intencionalidade, de xente que che dixan, do ton, de non sei que, a ver, como di Marique, como calquer outro, Como moitos calquera outra outros termos, palabra, non? linguaxe, así, claro. Pero eu penso que, mira, a min, en plan, o que che dé a puta gana. A ver, pero claro, a min súdame, porque, bueno, xa fixen en plan como un, joder, xa fixen en plan como un percorrido en plan mental, ideolóxico, tal, non sei que, bueno, para chegar a este punto, vamos. Pero entendo tamén que hai xente en plan que lle diga, ou xente en plan, de feito, non sei se vistes un vídeo que fixen con xente, con uns brasileiros portugueses, en plan, en Ecolinguist, non? Ese en Viste? concreto non o vin. Xusto non cheguei aí. Vinche Bueno, moitos, pero fixen un ese en vídeo, concreto non. no, porque non está na miña canle. Ah, Fixen un vídeo en plan con un señor que se chama Ecolingus, que é unha canle de linguas e tal, en plan como comparando as diferentes e similitudes do galego co portugués de Portugal pois. ou de Brasil, non? E un dos termos que collín foi, en plan, a dinámica do vídeo era que tiña que coller unhas palabras e describilas sin dicir a palabra. Entón, tiñen que adiviñar o que era pola descripción. E despois dixemos a palabra. E unhas palabras que collín foi maricas. Mi madriña, ardeu Troia aí, nos comentarios, e así, ai, que irrespetuoso, tal, coller un termo así, non sei que, non sei que, non sei canto, como en plan, pavo, hostia, o que me dá a puta gana, unha palabra no dicionario como outra calquera. Pero, sí, eu penso que eu desde a miña perspectiva, estou a favor así da reapropiación de termos pexorativos de calquer índole, en plan do que sexa, en plan, ou incluso podría, bueno, feminazi dá demasiado noxo, pero en plan, o que sei, calquera cousa que che poden chamar negativa sobre calquera condición de tua, pues, da tua expresión humana, en plan collelo como algo en plan natural, ou así, porque ao final que che afecte ou demostrar que che afecte ese tipo de terminoloxía, pues solo, a mí parece que solo fai peor, ou seja, en plan, tens que aprender, a ver, pode ser difícil para algunha xente, pero tens que aprender pues, eso, a ignorarlo, a convivir con iso e a reapropiarte dele. Entendo. Quizais isto é un feito, ou isto xusto que diste de reapropiarte dos termos e usalos, unha cousa que pasa moito nun show, que creo que eres seguidor, que é o de RuPaul, que é outro Sí. dos temas que, que saíron en Twitter para poder falar, que ten este show que che fixo seguilo e que che fai compartir información sobre el. Non vai a cousa. Ui, Non... ahora Ahora, sí, ahora creo ahora, que ahora sí. sí, ahora sí. Houve unha interrupción. Nada, estábamos falando Sí. de RuPaul, que estabache preguntando que tiña este show para ti de especial, que che fai seguilo e que che fai compartir información sobre ele, incluso facer un análisis, creo que tes un vídeo no que falas tamén das tempadas de RuPaul, cal é a mellor, e algún referente. Que ten RuPaul en especial para poder seguilo? A ver, RuPaul en sí, o señor ese, bueno, un pouco sin máis, xa, a ver, obviamente, a ver, un señor que ten unha idade, xa ten como casi 60 anos, e, bueno, a ver, obviamente foi unha, como toda a xente que foi unha icona na súa época, pois ten así é difícil adaptarse a, pois iso, ás correntes contemporáneas, en plan de pensamento, de cultura, de todo isto. O sea, obviamente, a ver, el ten as súas cousas, pero, bueno, a ver, é innegable todo o que fixo, sigue facendo en plan, pois iso, por tanta xente que, pois, que non o tiña tan fácil, bueno, que nin el mismo o tuvo tan fácil, non? Pero pareceme, bueno, de feito, é o único programa que sigo hoxe en día, en plan, programa en plan televisivo, whatever, que sigo hoxe en día periódicamente. De feito, en plan, acaba de empezar agora a tempada 13, empecé a ver e así, e vai empezar esta semana, creo, a tempada, porque tamén fixeron, ese Estados Unidos, fixeron a tempada tamén de UK, e vai empezar a segunda tempada do UK, e vai empezar agora, bueno, agora non, pero empezaron agora no casting de Drag Race España tamén, a ver que levan aí, Ah, ou carai. como leven a Alaska e Mario, alguén así, pois voume fartar de estar todo o día a mandarlle así hate mail deste, así, mi madriña. Sí, Pero, non sei, pareceme un programa así moi bo en moitas facetas, como en plan, dende o espectáculo en sí propio que pon a xente, porque, joder, a xente que levan é xente extraordinario, así, as ujú. historias que contan, historias reais de moita xente moi duras, en plan, historias de superación así persoal ou así, non sei, en moitas... É que eu penso que todo o mundo debía ver, o sea, todo o mundo lle pode gustar, o sea, de feito, non conocín a ninguén que o vira e que non lle Que non gustara, lle é que non se gustara. pode ver. Unha das É que, cousas que é que sí, perdona, dime, Mario.
No, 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 en plan, bueno, que tamén ten cousas malas, en plan como que foi así acusado un pouco de moitas veces de racismo e outras veces de non incluir a xente trans ou así, porque a maioría dos concursantes pois son homes homosexuais, o sea, sí que houve mulleres trans e agora na tempada 3 hai un home trans, pero hai un chaval trans, pero en xeral sempre foi así como moi que obviamente a xente trans pois leva sendo en plan parte da cultura drag ou da cultura en plan de todo ese tipo de arte desde que existe, pero claro, non foron tan así, non foron tan feature, como se di eso, que non se levan tanto o programa como outro tipo de xente, plan máis normativa, así, pero bueno, eso son cousas que supoño que intentan ir mellorando pouco a pouco, pero bueno, eso que liba tempo é eso, que está todo cheo de pirolos, o sea, por ser maricón, o maricón non che quita o pirolo, así que O maricón non che quita de ser, digamos, unha persoa casposa ou sí, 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 con bueno, certa obviamente. deixadez A ver, igual, non? sempre falo en plan dos heteros e así como se foran o puto peor, pero dentro dos maricas e todo iso hai igual de merda de xente como no como sendo heteros, o sea, pero bueno. Claro, a orientación sexual tampouco vai a designar se eres boa persona ou non, non Sí, ten nada que sí. ver. E agora que me chamou a atención, Alaska e Mario, que pasa con Alaska e Mario? Por que ese heiteo? Bueno, claro, como dixen antes, xente como por exemplo, RuPaul ou así, pois que xa ten unha certa idade, pois sobre todo xente que na súa época que foi unha icono, un referente en plan de transgresión, pois no, a medida que pasa así como a idade e os anos ou así, pois teñen en plan é difícil adaptarse aos novos discursos ao que significa ser transgresor hoxe en día, non hai 30 ou 40 anos cando foron. Porque hoxe en día, por exemplo, xente como Alaska e Mario ou Miguel Bosé ou así que na súa época podían ser en plan xente así transgresora ou non sei que non sei canto, hoxe en día son máis fachas que os de Vox. Pois son cousas así. E claro, o peor é que claro, non se dan conta, siguen pensando en plan, claro, porque claro, señora, vaite para a puta casa e deixalle espaços á xente que de verdad necesita ter espaços. Ti xe tuve o teu momento, estás facendo o ridículo que a túa marca, estás te destrozando cada vez que sale a televisión. Sale dai, non faz nada por ninguén. Moi ben, fietes moito na tua época, xa está. Vaite, retírate, xa está. É a miña opinión sobre moita xente como ese, así. Claro, opinas que hai moita xente que está aínda nos medios que debería deixarlle sitio ás persoas, digamos, máis novas ou con ideas máis frescas? Xa, ou non necesariamente máis novas ou así, pero é como en plan, o sea, a ver, que tamén poñome na pel desa xente ou así, e supoño que debe ser moi duro de aceptar, é como en plan, xa non son o que era, xa non aporto nada, xa non aporto absolutamente nada, de feito resto, xa non é só que non aporte, que restan esa xente. Claro, ten que ser moi duro de aceptar, pero claro, o sea, se és unha persona en plan como reflexiva e ao final buscas en plan como o ben común ou o ben da maioría da mellor parte da xente, pois eu creo que é un exercicio que tens que facer ou así, pero bueno. Igual tamén é que partimos da idea, Mario, de que nós, por exemplo, como millennials, somos unha xeración que temos que ser moi adaptativos e que temos que facer como moitas cousas, non? Igual, que estas xeracións que veñen, que estaban antes de nós, igual se centraban máis en facer unha cousa que se lle dera ben e manter eso ao longo do tempo. A nós eso xa non nos funciona. Quero decir, dende o meu punto de vista, creo que os millennials temos esa desventaxa que é como un pouco a incertidumbre e que sempre temos que estar como combatindo con moitas cousas e saber como movernos en moitos sentidos, pero ao mesmo tempo que igual nos sabemos adaptar mellor tamén por eso. E ao mesmo tempo, pois tamén nunca nada nos sabe a, quero dicir, todo nos sabe a pouco. Porque xa estamos como en búsqueda sempre de algo novo, algo máis inmediato, algo máis fresco, algo que vamos igual como con outra velocidade, que non é mellor nin peor, simplemente eu creo que son adaptacións distintas. Tamén é o que dis ti, ten que ser duro darse de conta de que non sigues ese ritmo. Pero bueno, isto é Xa, unha percepción miña personal, que non significa que sea así, porque eu hasta fai 10 minutos estaba peleando co programa que estou usando ahora para facer o streaming. E podo falar da adaptación, pero despois virán os da xeración seguinte e diránme onde vas, sabes? Isto faise así, así, pum. Entón, pois, igual pode ser un pouco o sistema, non sei. E falando de transexualidade,
Bueno, non sei se queres comentar algo do que che dixen agora, porque tampouco che deixei No, moito bueno, espacio. decir o único que, bueno, que iso, o de buscar en plan como novidade, tal, non sei que, eso sempre foi, en plan, algo común así na historia ou así, excepto para a xente conservadora, Ujú. que nunca acabarei de entender ese tema, porque, en plan, son conservador, pero claro, ser conservador non incumbe, en plan, significa ser conservador duns valores concretos, nun sitio concreto, nun sitio xeográfico concreto, dun contexto histórico concreto e dunha sociedade concreta. En plan, son conservador de isto que me parece a mí, en plan, en plan do resto do que pasou antes, do que significaba ser conservador antes, do que significa ser conservador despois, tamén igual, sempre se me parece así unha cousa moi rara ou así. Pero bueno, no, quitando iso é así, nada máis. En plan, bueno, sí que quería decir, se non me acordo. Nada, pois que, bueno, isto do conservador tamén é, digamos, unha posición máis cómoda, pensas? Quero Claro, dicir, como en plan, é a min comodidade. enseñaron así, a min educaron así, a min, claro, sí, ti chocaronche así por isto, pero non significa que tiñes que seguir iso, en plan, claro, a min educaronme de moitos xeitos, é así, non sigo ninguna da miña educación, o sea, para absolutamente nada, en plan, pero bueno. Tamén falábamos do tema das persoas transexuais, bueno, en Europol, pero agora en España tamén é un tema que está moi ao día, pola nova lei que se está falando en torno á transexualidade, os procesos das persoas transexuais, digamos, antes de ser maiores de idade. Este foi un tema que tamén trataches con outros creadores na túa canle, e gostaríame se pode ser que retomes un pouco ese tema e que nos contes un pouquiño a ti que é o que che choca desta nova lei, deste proxecto de lei, e que pensas en relación á facilidade de cambiarse de sexo antes da maioría de idade. A ver, bueno, penso que bueno, xa estamos vendo hoxe en día que claro, ca relaxación en plan como dos estereotipos en plan de xénero e cousas así, estamos vendo moita xente, moita xuventude hoxe en día que non necesariamente se identifica con ser home ou muller ou así, e non pasa nada, ou seja, en plan, claro, penso que é o que vai ir avanzando a sociedade, en plan de xente que, pues, que non se identifica con nada ou así, pero bueno, que non ten un problema ca súa corporalidade e que xa está. Pero claro, moita xente que sí que ten un problema ca súa corporalidade ou así, tampouco non pasa nada. E bueno, hai moitas cousas sobre o da lei esa. Primeiro que non está feito, ou seja, que é un Ujú. É un anteproxecto de proxecto. lei e non está feito, non sabe o que pon, é así. Ujú. Pero bueno, a mí parece que a xente que fala, en plan, as TERS, só son as TERS, non a xente, as TERS que falan en plan en contra da lei esta trans e así, pois eso, argumentan varias cousas, en plan, como de hai que aberración en plan de os menores de decidir o seu xénero e tal, que inflan os hormonas os rapaces, en plan, antes eran rapaces afeminados ou rapaces en plan masculinas, hoxe son nenos trans ou nenas trans, e xa lle dan hormonas, non sei que, non sei canto, cando é mentira, pero aquí, como que me estás contando? Pero, que quería? Sí, o de menores de idade, ou así. Claro, en plan, unha das test de referencia fixe un día un directo, en plan, falando disto, e dicía, claro, é que lle van deixar cambiar de xénero, de sexo, ou como lle chamaran, en plan, en termos así super retrógrados, a costas dos seus pais, en plan, a espaldas dos seus pais, é como en plan, claro, ou seja, en que momento cada familia, en plan, do mundo, en plan, acepta, xa non che digo en plan ser marico, ou así, que, bueno, hoxe en día máis ou menos en marica pode estar máis ou menos aceptado, polo menos poden saber, en plan, canta xente hoxe en día sabe realmente, canta xente máis de 40 anos sabe hoxe en día en plan a diferencia entre xénero e sexo, ou ten conciencia sobre iso, ou o proceso en plan, o proceso mental, o chungo que ten que ser en plan, ter que facer unha reflexión unha autorreflexión Ujú. sobre quen eres, ou así, para decir, isto non son eu, é como en plan, joder, ten que ser durísimo en plan, facelo antes, porque o fagas antes de ser maior de idade, non lle quita validez a iso, o sea, obviamente o mellor, é que claro, joder, en plan, é que xa o declaran desde que son pequenos moita xente, ou así, ao mellor de feito, joder, tamén, é algo que tamén é certo que sigue habendo moitas de transicións hormonais de xente, ou así, pero bueno, o sea, que haba un número anecdótico de transicións non quita que as identidades trans que sexan e leven sendo miles de anos, como que de miles de anos, porque hai constatacións de diferentes... bueno, eso é outra, claro, que obviamente, se estou liando moito aquí, Non, así. non te preocupes. Pero, claro, a concepción de xénero binaria que temos hoxe en día nós,
vendada desde a nosa historia de Occidente ou do primeiro mundo, tal, non sei que. Pero claro, obviamente, ainda siguen hoxe en día existindo outras moitas clasificacións de xénero en outras moitas culturas que non foron atravesadas completamente polo colonialismo, porque o colonialismo non só levou a xente que foi para lá ou a lingua, tal, non sei que, levou toda a súa concepción vital. Pero un caso así bastante notorio era a India, que a India, pues, podemos ver así na súa representacións cultural, na súa escultura, na súa pintura ou tal, que era unha sociedade, en plan, bueno, na India, no subcontinente indio, que obviamente hai moitas culturas dentro da India, pero que había, en plan, como representacións, en plan, sexuais, pues, de todo tipo, en plan, orxías, sexo homosexual, de todas as cousas. E a homosexualidade fíxose ilegal na India cando vieron os británicos, co puritanismo británico. O sea, antes diso non o era. E agora acaban de volver a revocar a lei hai un par de anos. Que como en plan, ou seja, obviamente, esas todas as concepcións viñeron dadas desde a nosas perspectivas, desde a nosa visión, desde a nosa sociedade. E non é algo que sexa en plan como que sexa unha constante en todo o mundo. Por exemplo, tamén en México teñen as muxes, que son en plan xente que é xenéticamente homes, pero que viven como mulleres ou así. Ou tamén en Tahití tamén teñen unha figura parecida. En Indonesia hai moitas culturas que teñen ata 7 diferenciacións de xénero ou así. Son cousas que, claro, dende a nosa perspectiva, pero así en plan como tolerías, ou así en plan, ai, mi má, esas cousas, en plan, claro, obviamente o que se facía históricamente era decir que eso eran culturas pouco desarrolladas, en plan, ou primitivas, ou así, que non eran tan así, tan ordenados como aquí en Occidente, ou así. Bueno, sí, claro, dos menores de idade, eso que dicía, que obviamente pois non toda a xente terá o privilexio de ter así unha familia que acepte a túa condición en plan sexual ou humano, que sexa por calquera cousa ou así, é a túa perfecto que menores poden facelo sin a aprobación dos seus pais, porque obviamente ninguén che quita de ter uns putos pais de merda, ou sexa, como calquer lado. Claro. En caso Bueno, de que os pais non apoien os fillos, entendo ese punto de vista, pero no feito, por exemplo, eh, é que é unha decisión que realmente ten que ser moi importante e co que tes que ter tamén. Ti consideras que ten que ser algo emocional ou que tes que ter unha introspectiva tamén lóxica para tomar esa determinación? Ten que ser puramente emocional, porque digamos que a madurez, cando chegas á madurez ou chegar á madurez, tamén leva uns procesos, non? De identidade, de formación co teu entorno, e para tomar esa determinación ti consideras que xa é algo que se pode facer antes, pero tamén eso, dende a perspectiva puramente emocional, pensas que é suficiente, que a lóxica tamén ten aí moito que dicir, e que por eso, pois, bueno, ou que unha cousa pesa máis que a outra. Digo porque cando eres, digamos, menor de idade, eu falo por min, a miña cabeza cambiou, vamos, moitísimo, como me imagino que cambiará de todo o mundo, a túa tamén. E eu plantéxome a madurez dunha persoa que ten que ter para tomar esa determinación. Para decir, quero cambiar o meu físico, porque claro, se falamos de identidade non falamos de cambio hormonal. Non. claro, Cambiamos bueno, digamos, dunha representación, dunha comunicación, eh, dunha sociedade na que compartes, ou un contexto no que te desenvolves, e non tanto pois ter peito, non ter peito, eh, ter unha voz máis aguda, máis grave, os rasgos que se che afinen dun xeito ou do outro, non? Bueno, a ver, eu eso vexo en plan como dúas cousas, porque obviamente moitas veces bueno, o sea, o proceso hormonal ainda así, hasta onde eu sei, nunca, o sea, obviamente ti non tes a pubertade con 5 anos, non che van a dar hormonas con 5 anos, Claro, ainda que por moi que vais a decir ou así, damos procesos hormonales ou así, hai bloqueadores de testosterona ou bueno, todo iso, e despois, en plan, a hormonación, si empeza a partir dos 12 ou 13 anos ou 14, en plan, que, bueno, xa tes unha certa madurez, e así, e obviamente, sempre, o sea, sempre se pode volver para atrás, en que obviamente hai algúns efectos que poden ser irreversibles ou así, pero bueno, é o que falaba ao principio, en plan, que claro, eu creo que estamos indo cara a unha sociedade que acepte a xente tal como é, pero obviamente non estamos. Vexo normal, vexo lóxico para moita xente
que se ti te identificas como muller ou como home, queiras por comodidade social verte como se supón que te tes que ver para o teu xénero, non? Porque obviamente ti podes ser un disidente, podes decir eu son o que sexa, e non tomo hormonas, e tomo o aspecto físico que me dé a gana, pero obviamente non todo o mundo ten a fortaleza mental de ser así, obviamente. En plan, eu digo desde a miña comodidade, claro, porque Claro, claro, se me poño a pensar sobre o meu xénero ou así, digo, en plan, son un home, porque son un home, eu non son un home, porque son un home, son, en plan, unha persoa, en plan, pero claro, estou cómodo ca miña apariencia física porque como en plan non me costa ningún esforzo ser eu mismo, en plan, entro perfectamente nos patróns de visuais de calquera home normativo o que sexa, é como en plan, pois mira, se estou ben así, non teño en plan así ningún interese en cambiar así drásticamente a miña apariencia física. Pero claro, hai moita xente que, claro, sobre todo se te identificas co xénero binario que non te foi asignado ao nacer, pois vexo normal que te queiras identificar con iso por comodidade social e por non ter que sair todos os días á rúa e que todo o mundo che mire como un puto bicho raro e todo o que queiras ou así. Pero, bueno, é iso. Bueno, é iso, que eu creo que o que estamos vendo, en plan, con moita xente máis nova, ou así, moitos rapaces de hoxe en día, moitos adolescentes, e moita xente que acaba de chegar agora a maioría de idade e tal, que claro, que definen a súa identidade sin ter máis miramentos, de como en plan, eu son isto e son isto, e listo. E tamén estamos vendo moita xente hoxe en día que xa declarou que era trans desde pequena ou así, e que sigue sendo trans ou así. E claro, hai moita xente desa que empezou en plan a transición desde pequeno que parece cis, que parece hetero, que non dis, non parece trans, en plan, non sabía que eres unha persona trans, claro, non sabes porque se empezaron en plan, co bloqueadores das súas hormonas desde pequenos, e así, hoxe en día, pois, parecen en plan personas cis e así. Pero, a ver, sempre que incumbe a rapaz sempre é un tema difícil, pero claro, ao final, ves o que na balanza que sexan rapaces ou a de brutalidades que se cometeron contra a xente trans ou que se siguen cometendo, porque hoxe en día nos vivimos na nosa burbulla en plan occidental, non sei que, pero claro, vaite a calquer outro, a Afganistán, ou vaite a, o que sei, a Rusia, en plan, claro, non é o mismo que aquí e todo iso, pero bueno. entendo. De feito, aquí están comentando xusto en torno a este tema, Mario. Pneumático di: facilidade de cambiar de xénero no DNI? Levo un ano a agardar pola miña resolución e nada. En todo caso, haberá que falar da dificultade. Claro, é que é iso, é como, en plan, falan en plan, ai, que vai a ser solo cambiar, e falan en plan, claro, que falan de supostos as TERF en plan, de que, claro, agora un home comete un delito de violencia sexual e vai ser cambiar de violencia de xénero e vai ser cambiar o DNI para ser muller, para que lle reduzan a pena ou para que non teña pena, porque, claro, se computo como, no, primeiro, se te xulgan por un delito, vai te xulgar coa que entidade, que che poña no DNI cando cometes ese delito, non porque despois de que fagas algo vayas a cambiarlo, ou así. E, obviamente, claro, poñelle trabas á xente, o sea, a quen beneficia? Beneficia a alguén. O sea, non beneficia a ninguén. A xente que lle dá igual, vai lle dar igual. Eu non vou cambiar o meu DNI porque non, o sea, non vexo ninguna necesidade. Pero a xente que realmente quere ter outro DNI ou que lle figure outra cousa no seu DNI, sí que ten moitos problemas ainda hoxe en día. Incluso sen ter que pasar como en antano, porque antes tiña que pasar por un recoñecemento psicolóxico que o que facía era que a xente tiña uns guións, a xente che sabía tiña uns guións que lle repetir aos psicólogos ou aos psicólogos que lle tocaran para que lle asignaran, pois eso, a disforia de xénero ou que fora para que poidera empezar os procesos que Que necesitaba, non? pensara que foran necesarios para eles, claro, Mm. pero claro, como dixo en plan, claro, leva un ano en plan esperando, en plan, sí, os procesos son super fáciles, en plan, cambies en nada e listo, en plan, non é tan fácil. Claro, son moitos cambios a todos os niveles, claro, físicos, sociais, bueno, legislativos de todo tipo. E falando de dificultades, están facendo aquí outra pregunta, Sandra, coméntanos, con ese feito da ribeira tan marcado, estiveches algunha vez obrigado a disimulalo ou agochalo? Bueno, primeiro, non son de Ribeira e nunca na miña vida serei de Ribeira. Non sei se refería a Ribeira ou Consello de Ribeira, Eu creo que pero se que refire máis á ribeira da zona de Ribeira do Mar, porque non está con mayúscula, vale. Vale, da vale, zona de vale. Ribeira Entonces, da costa. no, bueno, a ver, sempre hai, de feito, hai un pouco, había así o debate en Twitter en plan de usar geado ou non, tal, non sei que. A ver, eu na oralidade así sempre intento, en plan, usalo. Pero, sabes que me pasa? Moitas veces cando falo en registros en plan formais ou así,
teño mentalizado non falar en plan con G, porque estou acostumbrado a non escoitalo con geades e SEO así, e moitas veces, sobre todo en palabras en plan cultas e cousas así, vaiseme a cabeza e non falo con geades e SEO, é así. De feito, eu tiño un amigo alemán ou así que, bueno, en plan fala español e fala en plan gallego e todas estas cousas ou así. Bueno, non fala portugués, español, francés, fala moitas cousas. Unha vez, en plan, claro, falaba con el galego. Unha vez claro, díxome, pero non tes geada sempre, ou así, dixo yo, no, como que non, sí que teño geada sempre, tal, no, pero acabas de decir tal, non sei que, sin geada, tal, non sei que, claro, eu ni siquiera repararon niso, así, pero a ves que sí que inconscientemente fajo, así, non sei, a ver, non teño en plan consideración negativa sobre geada, así, pero claro, moitas cousas son inconscientes sin darnos conta, así, pero xeralmente, pois, en plan, expreso as miñas tres dialectais, así, porque non sei, porque sí. Sin máis, Sobre todo a nunca te SEO, viches en claro, situacións sobre nas todo o que SEO porque é coincidente co portugués, en plan, a S do galego, a S do SEO, sobre todo, bueno, eu xa teño unha S máis, obviamente, unha pronunciación máis españolizada, pero claro, escoito a miña avoa falar, joder, as súas S's, en plan, se a pos en Portugal é o mismo, en plan, é o mismo acento. Pero claro, nós obviamente temos así os acentos máis españolizados por razóns obvias, pero iso, que nunca tuven así moito bullying, en plan, bueno, sempre hai o mítico de xente, de calquera persoa, sobre todo xente que fala español, que di, ai, que acento máis bonito tienes, tal, non sei que, ai, como fala, ai, con esa geada, con ese seseo, non sei que, e claro, teñen, bueno, o sea, intentan facelo como por ben, pero o que teñen en plan como interiorizado é como en plan, ai, que enxebre eres, tal, en plan, que rudo, non sei que, con esa fala así tan de costa, de monte, de non sei que, en plan, como, pero en concepcións bastante hiperhistóricas erradas que obviamente en plan eu falo así como podía falar de outro calquera xeito e non é ni máis fino ni máis montexo ni que calquera outra cousa, en plan a xente fala como lle tocou falar e listo, ou seja. E co tema das linguas tamén che toca de cerca, Mario, porque ti falas moito tamén na túa canle sobre, por exemplo, a normativización, o galego no mundo, a relación co portugués e situacións das linguas tamén, digamos, entre comillas, minoritarias noutros países. Estás tamén moi ligado a eses temas. E unha das cousas que che quería preguntar era a túa opinión sobre as diferentes correntes do galego no sentido de lusismo, reintegracionismo. Que opinas ti sobre estas correntes e cal é a túa opinión sobre as mesmas? Bueno, interésame moito as linguas así porque, bueno, interésame as linguas en xeral. E obviamente interésame tamén a sociolingüística, porque obviamente as relacións entre as linguas son relacións de poder ao fin e ao cabo, ou seja, son, pois iso, o que marca que ti aprendes unha lingua ou non, pois é o poder económico, político, social que che poida dar que unhas linguas persistan que outras non, pois iso tamén son relacións de poder como outras calquera, non? Bueno, en relación ao do reintegracionismo é así, pois pareceme que, claro, obviamente nos escribimos na norma que escribimos cando se fixo, ou seja, un dos argumentos principais foi que non entorpecera a aprendizaxe do español. Porque claro, ao final, si falamos gallego, pero estamos en España. Entón, a norma non se fixo acorde á norma portuguesa que tería máis sentido para que a aprender gallego non molestara ao aprendizaxe do español, que é o importante e o principal para nós como cidadáns españoles, non? Entonces, claro, fíxose en base a iso, ou seja, en plan, como obviamente cando empezou a haber educación en gallego nas institucións públicas, pois hubo así varios proxectos de normas, aprendense varias normas distintas, pero claro, ao final chegou o consenso a razón principal é por iso, para que non estorbe o aprendizaxe do español. Entonces, eu creo que desde aquela deberíase de ter aprobado pois iso, unha norma que fose máis acorde ca grafía portuguesa, pois porque ao final estás aumentando, o sea, bueno, xa temos unhas mellores competencias lingüísticas que o resto, que a maioría do Estado español por ser bilingües en plan na falo, así, pero aparte aprender a grafía portuguesa, pois iso, abriríanos en plan portas ou así, porque claro, agora ti podes ir para estudar a calquer sitio da Unión Europea onde queiras, pero claro, si vas a Portugal non sabes escribir portugués, o sea, non sabes escribir portugués, ou seja, sabes, obviamente podes falar, podes te comunicar, ou así, podes ter diferencias en plan gramaticais e tal, da nosa variante do gallego, polo fonésico español e tal, non sei que, pero non sabes, tens que aprender a escribir outra vez.
É como en plan, é que che vale todo o galego que destes ou así. En plan, pues nada. Bueno, creo que sí que se debería, en plan, de feito, bueno, eu non escribo en reintegrado, pero sí que fago moitas cosas sobre reintegrado, e sí que o apoio, pero, bueno, básicamente non escribo en reintegrado porque me dá pereza aprender, Tamén che digo. A ver, que sí que sei máis ou menos, pero como en plan, paso de dar a cometer erros todo o tempo, e así que, bueno, é un pouco en plan, porque, polo que a xente non fala galego, é así, por que non escribir reintegrado? Porque me dá pereza que cometer erros. Pois sí, por eso mismo non escribo reintegrado. Claro, Pero, sí, e de chegar que, e si, claro, a ver, esta é a miña pregunta, na miña lógica simple de decir, por que reintegrado e non directamente chegar a se quixeras escribir en portugués directamente? Xa que tes que dar o salto, por que? claro, a ver, hoxe en día a norma reintegrada pois, é casi totalmente coincidente co portugués, pero obviamente tamén tendo en consideración as variantes dialectais da Galiza, que obviamente, claro, si aprendes portugués ou de Portugal ou de Brasil, porque obviamente teñen tamén dúas normas distintas, Ujú, entonces, claro, obviamente a xente aprende pois, a literatura e todo iso do seu territorio. Obviamente non incluen as variantes de Galicia, ou así, como ti cando aprendes español no colexio non aprendes as variantes léxicas ou gramaticais ou de Latinoamérica, nin aprendes a decir xo, nin vos, nin ninguna variante mexicana tampouco, nin nada, ou seja, que aprendes o que aprendes no teu territorio, e ujú. listo. Entón, a norma integrada pois é iso, en plan, a grafía portuguesa, pero tendo en conta as variantes dialectais do portugués da Galiza, do gallego internacional. Eh, E claro, obviamente, pois ti tamén podes aprender portugués, xa está, e listo, pero claro, obviamente vai chocar un pouco máis porque a norma portuguesa está feita, a norma portuguesa do portugués de Portugal está feita en base á variante de Lisboa, que obviamente é a xeográficamente máis alonxada á Galiza, obviamente vai ser máis distinta que o portugués que se pode falar no Porto ou na zona limítrofe con Galicia, obviamente. Entón, a norma está un pouco máis afastada do que falamos nós, pero, bueno, sigue sendo, o sea, lingüísticamente pode clasificar como a mesma lingua, ou seja, o que pasa que o galego pues, tuvo influencia do español pues, por razóns obvias. Mario, pois moitísimas gracias. Agora quedan xa apenas uns minutiños para que rematemos a entrevista. Gostaríame que compartiras con nós, ti que tocas tantos Mm. temas, igual che vai a costar un pouco, porque creo que falas con moita xente, pero alguén que che gustaría con quen che gustaría participar na túa canle ou a quen che gustaría ter próximamente que aínda non tiveras, ou algún referente que ti nos podas compartir para que nos busquemos nas redes, que sexa youtuber ou Pois non sei, é verdad. Bueno, gustaríame moita xente, ou así. Estuven así falando así con máis xente así que de política e así, que non son xente así do BNG, outra xente así para vir, pero porque claro, pareceme así enriquecedor tamén para min a nivel persoal, ou así, saber os discursos que defende pois outra xente e ujú. tal. Eh, pois non sei, en plan, recomendar así xente ou así. Bueno, os recomendo a Cousas Rarísimas, que é unha señora que fai vídeos de ASMR que son así mo paveros, mo bonitos e así. Recomendo a Prado Rúa e o Gato Cósmico, porque se así, son todo xente de YouTube, é así. Pero, bueno, en xeral é así, non sei a que me recomendar. O sea, bueno, recomendo esa xente así, porque son así paveros e así, e fan cousa bonita. Pero, E un político que che gustaría entrevistar? Porque xa entrevistaches a Ana Pontón, por exemplo. Ahora que falas de sí, política, de xente de outros partidos, a quen che gustaría entrevistar, por exemplo, ou falar na túa canle? bueno, Feijóo así parecíame un pouco aburrido, así, porque non creo que vai, o sea, supoño que diría cousas super obvias, en plan, cousas que non me interesaría moito, así. Pero mellor así alguén en plan novo, en plan de, o que sei, do PSOE, ou así, que sempre son así xente así moi, que está así no medio de todo, pero ao final anda así en plan como varado por aí, en plan, para ver os discursos en plan que manexan, ou así, en plan, pareceme así moi interesante, ou así. Alguén do PSOE que teña menos de 30 anos, ou así. Bueno, pois buscamos entonces a unha persoa, alguén do PSOE, que sea do PSOE menor de Ou 30 do PP, anos, ou do PP, ou ou de do Vox, PP, ou de Vox tamén. pero mira, xusto de Vox che quería falar, porque cando tiveches entrevista con Ana Pontón, reafirmaches que todo o mundo estaba convidado, menos os de Vox. Os de Vox non. Xa, bueno, no, os de Vox non, porque non lle hai que dar espacio a esa xente que, a ver, obviamente representan a xente, hai moita xente que pensa e di o mesmo, incluso antes de que existira Vox así a un nivel mainstream como agora, pero claro, dalle espacios tampouco non, porque ao final tampouco non aporta nada, en plan, dim cato parvadas de como en plan, o mellor é ignorar, a verdade, porque tampouco non. Bueno, pois entonces a un político menor de 30 anos ten que ser
a un político ou política de menor de 30 anos para que Mario poda entrevistar, como fixemos nós hoxe con el. Mario, moitísimas gracias por estar aquí, por compartir este tempo con nós, por falar de tantas cousas con tanta honestidade e sinceridade como fas na túa canle. Por suposto, eu sei que a xente que está vendo agora este vídeo son xente que xa coñece a Mario, pero se por casualidade te pasas por aquí e non o coñeces, por favor, vaite a ver os seus vídeos e apoia a súa labor, porque fai cousas moi chulas. E nada, simplemente dicirvos que a vindeira semana vamos a ter a Miguel Anónimo, que é deseñador gráfico, tamén da canteira da, da Universidade de Vigo. Ao final estamos todos na casa, somos todos Ya, próximos. E vamos a falar con el de deseño e de moitas outras cousas que tamén quero que propoñades e que comentedes, como sempre. Mario, moitísimas gracias por vir, por estar aquí, aí tan lonxe e tan preto ao mesmo tempo. xa, a ti polo convite, así, pues, Pois cuidadvos moito e boa semana e ata a próxima. chaos. Chao, chao.